Non só vai adestrar ese cativo que é a reencarnación do malvado Boo polo ben da paz, senón que ademais... Ah! Que me dis, Op? Do que? Cando, gracias ao meu adestramento, sexas un loitador perfecto, volverémonos enfrontar e veremos quen é o mellor. Por min, si. A dicir verdade, ese é o meu interese primordial, sabes? Non te pon nervioso a idea de enfrontarte cun tipo moi forte nunha competición? Pon! Estupendo! Desde hoxe serás cada vez máis forte! Iso! Non, neste caso tes que dicir ah. Ah! Outra vez, repítio e faino con máis enerxía! O guerreiro Son Goku, que continúa ampliando os seus límites e loitando para protexer a Terra e máis o universo, agora emprende unha viaxe. Volve pronto, Son Goku. Todos estarán esperando o teu regreso.